Argentina ten moi bons xogadores, como Messi, que ten 8 balóns de ouro e un mundial. Outro dos mellores xogadores de Argentina é Maradona, que ten dous mundiais. E a selección de Argentina ganou un mundial en 2022 en penaltis contra Francia. Aí se ve que están celebrando con Lionel Messi a Copa. Estas son as 8 costumes da Argentina: saudade con un bico, a sensualidade do tango, xuntarse cos amigos para facer un asado, o fútbol é unha religión, compartir o mate é un ritual sagrado, falar sempre de política, as empanadas da Argentina e os alfajores. Agora eu vou falar das comidas. Estas son as 7 comidas típicas da Argentina: choripán, empanadas, pizza argentina, milanesa, asado argentino, alfajores e medialunas. Moitas grazas por ver a nosa exposición e ata a próxima. Ola, nós somos Roy, Daniela, Alba, Brais e Lua e imos falar sobre Italia. Empezaremos coa cultura. As comidas típicas son a lasaña, o risotto, a pasta carbonara, o ossobuco, o carpaccio, a ensalada caprese, a sopa minestrone e o panettone. A cultura italiana é o conxunto de manifestacións culturais producidas no territorio italiano. Italia é recoñecida pola súa arte e cultura e numerosos, entre eles a Torre de Pisa e o Coliseo Romano, así como pola súa gastronomía, estilo de vida, a súa pintura, o seu deseño, o cine, o teatro, a literatura, a música, en particular a ópera. Todo isto fixo unha gran cultura. A Torre de Pisa mide 57 metros e 3,99 grados. Os monumentos son o Coliseo de Roma, a Basílica de San Pedro, o Duomo de Florencia, o Coliseo de Verano. A Torre de Pisa, Praza de San Marcos, en Valencia, o Foro Romano, e a Capilla Sixtina no Vaticano. As tradicións de Italia son a Befana, a Ljubljana, o Entroido de Venecia, a Pascua, a Festa da República, Palacio de Siena. O salto ao Tíber, como todos os anos, Roma protagoniza o seu tradicional salto ao río Tíber para dar a benvida ao ano novo. A Befana, a Ljubljana, o Entroido de Venecia, a Pascua, a Festa da República, o Patio Siena e Ferragosto.